Saímos á rúa como hai máis de 100 anos porque continúa a explotación da clase traballadora e porque seguimos padecendo as agresións do neoliberalismo que nos empobrecen e que devalúan as nosas condicións de vida e de traballo. Son hoxe miles de galegos e galegas que carecen dun posto de traballo digno na súa terra e que se atopan en situación de desemprego sen cobertura económica de ningún tipo e ao borde da exclusión social. Son hoxe miles de mozos e mozas galegas e galegos que ven na migración o seu único futuro. Preguntámonos cal sería a tasa real de desemprego no noso país se sumásemos aos datos de paro existentes eses miles de galegos e galegas que tiveron que emigrar. Ou se lle sumásemos tamén ás máis de 180.000 persoas que cobran ao ano un salario de 1.800 euros. Ou é que alguén pode pensar e considerar que unha persona empregada con 150 euros de salario mensual? Parece ser que para os señores Rajoy e Feijóo desde logo que sí. Por eso se congratulan permanentemente e perseveran cos seus discursos triunfalistas e coas súas políticas antiobreiras e antigalegas. Para nós, a realidade sigue sendo moi distinta. O pouco emprego que se está a crear é un emprego sen dereitos, mal remunerado, contratos a tempo parcial sobre tempo completo, contratación temporal sobre e indefinida, horas extras realizadas e non pagadas, facilidades para o despedimento e para modificar as condicións de traballo e salarios de miseria. A negociación colectiva, sabedelo ben moitos e moitas dos que estades aquí, presenta un panorama desolador, onde a maioría dos convenios están paralizados e bloqueados por parte dunha patronal intransixente que se sente fortalecida e que pretende seguir incrementando os seus beneficios a costa de recortar os salarios e impoñer as súas condicións laborales. Estas son as consecuencias das distintas contrarreformas postas en marcha inicialmente polo PSOE e posteriormente a máis agresiva polo Partido Popular. Reformas laborais que non son para un momento de crise, que pretenden xustificar, senón que teñen vocación de permanencia coa finalidade de instaurar a precariedade como un modo de vida. Non podemos admitir que a normalidade sexa ter un salario que non permita chegar a fin de mes ou que ter un traballo non sexa garantía de sair da pobreza. Desde a CIGA entendemos que é o momento de mobilizarse, de exixir a inmediata e urxente derrogación destas reformas laborales, destas leis inxustas, e facelo ademais neste momento onde no Parlamento do Estado o Partido Popular non conta con unha maioría absoluta. Hai que apretar agora, por iso estamos a mobilizarnos con intensidade desde o inicio desta legislatura para recuperar os nosos dereitos e na defensa do sistema público de pensións, tamén hoxe gravemente amenazado, na defensa tamén dun ensino e unha sanidade pública fronte ás políticas privatizadoras postas en marchas desde a Xunta de Galicia e desde o Goberno do Estado. Non lles importa a vida da xente. A súa única preocupación é garantir que a patronal e a banca seguen enchendo o saco, aumentando seus beneficios sen importarlle o benestar do pobo. Os salarios que perdemos os traballadores pasaron ás rentas do capital. As persoas ricas e as grandes empresarios aumentaron as súas fortunas e os seus beneficios. Aí é onde foron a parar os salarios roubados á clase traballadora. Desde o Fondo Monetario Internacional, a Unión Europea, reclaman aínda máis reformas laborales. O capital non se dá por farto e quere completar o ciclo de desmantelamento dos nosos dereitos, buscando tamén a derrota ideolóxica e política da clase obreira como suxeito de transformación social, de cambio revolucionario. Queren unha clase traballadora e un sindicalismo domesticados. Compañeiros e compañeiras, frente a esta situación só caben dúas alternativas: o sometimento, aceptar que o sistema como algo definitivo e inamovível, ou plantexar de cara ás políticas antiobreiras do neoliberalismo coa mobilización e o combate social, sabendo que esta realidade é transformável. Nos estamos pola recuperación dos dereitos roubados á clase traballadora, por unha resposta sindical organizada que sirva para derrotar as súas reformas. Respostas como as que deron e están a dar as traballadoras do téxtil do Grupo Deus, que lle plantaron cara á empresa, respostando con unha folga de 30 días, con manifestacións en defensa dos seus postos de traballo, conseguindo despertar a solidaridade do povo de Ordes coa súa loita,
pechando o comercio ao paso das súas movilizacións. Este é un exemplo de dignidade obreira e este é o camiño para confrontar as súas políticas. Respostas tamén como as que están a dar os traballadores das centrales eléctricas de Ferroatlántica, de Cee e Dumbría, enfrontados e postos en pé na defensa dos seus postos de traballo contra os plans do señor Villar Mir, ministro franquista, hoxe imputado na trama corrupta que envolve unha vez máis ao Partido Popular, axudado na súa estrategia de venda das centrales polo sindicalismo español de Comisións e UGT, que asinan en Madrid un acordo miserável, indigno. Un acordo miserable e indigno que non ten en conta a vontade dos traballadores galegos e as gravísimas consecuencias que esta venda teía para o emprego e a economía de toda a Costa da Morte. Exiximoslle ao señor Feijóo que fale claro, que non se deixe encandilar polos contubernios e faga cumprir a legalidade impedindo a venda das centrales, porque os ríos son nosos, do pobo galego e non de Villar Mir. A oligarquía española e os partidos que representan os seus intereses en Galiza continúan deseñando, a través das súas políticas, un rol para o noso país. Que sigamos a ser unha colonia suministradora de man de obra barata e materias primas, coa nosa capacidade política diminuída nun cativo e inútil marco autonómico que non serve para solucionar os verdadeiros problemas do noso povo. Para iso temos que conquistar a nosa capacidade política plena, a nosa soberanía. Se queremos dar solución aos problemas da capacidade para dotarnos de normas laborales propias, para dar protección aos nosos recursos naturales, para sanear as nosas rías, para defender o agro e o sector pesqueiro, para legislar en beneficio da clase traballadora e da maioría social, o povo galego ten que ser dono do seu propio destino. Temos que seguir reivindicando con forza tamén nesta nosa comarca un plan de industrialización que serva para a creación de emprego e a reactivación económica. Unha política industrial que impulse e desenvolva todas as potencialidades que ten a nosa comarca e que sirva para tirar da exclusión social e do desemprego as persoas que hoxe viven nunha situación de emerxencia social. E como históricamente vimos demandando desde o sindicalismo nacionalista, a conformación da área metropolitana da Coruña ten que ter tamén como elemento fundamental e prioritario a creación de emprego. Polo que exiximos da autoridade portuaria a devolución gratuita dos terrenos da Solana e do Hotel Finisterre, dos Peiraos, de Calvo Sotelo e de Batería ao povo da Coruña. E tamén demandamos ao Concello que paralice todas as maniobras tendentes a conseguir unha venta digna destes terreos, porque a Coruña non se vende por ningún prezo, nin a ningún prezo. O que é do povo ten que volver ao povo. Neste sentido, facemos un chamamento a todos e todas para que acudan á manifestación que o próximo domingo, día 7 de maio, ás 12 horas, con salida da Palloza, convocada pola Comisión Aberta en Defensa do Común, da que a CIGA forma parte e é leal a esta comisión, acudamos a manifestarnos exixindo a devolución gratuita dos terreos antes aludidos. Para rematar, o único camiño que nos queda a clase traballadora galega para combater as políticas do neoliberalismo que nos arruinan como clase e como povo é continuar na loita e na movilización social, dando cumprido resposta no día a día, conflito a conflito, acumulando forzas e fortalecendo a organización sindical para a mellor defensa dos intereses da nosa clase e para avanzar no camiño dunha Galiza ceibe sen explotación. Compañeiros e compañeiras, ¡viva o 1º de maio! ¡Viva! ¡Viva o internacionalismo proletario! ¡Viva! ¡Viva Galiza Ceibe Socialista! ¡Viva!